Ben, bo día. Estamos vivindo unha situación excepcional que require previsión, anticipación e unha resposta á altura do desafío que temos por diante tanto desde o punto de vista sanitario como social e económico. Previsión e anticipación son sempre as obrigas dun goberno, pero que son imprescindibles nun momento no que estamos vivindo unha pandemia. E era normal que ningún goberno estivera preparado en marzo. O que non é normal é que 6 meses despois a improvisación siga sendo a marca do seu goberno. Improvisación na xestión das residencias de maiores e, en vez de recoñecer os erros, o que fai é vetar unha comisión de investigación onde quedou retratado que intereses defende cada quen. Improvisación nos rastrexadores, improvisación no inicio de curso. E eu quero facerlle un recoñecemento á comunidade educativa, ao profesorado e ás AMPAs que están coa súa labor suplindo a incompetencia do seu goberno. E sería bom que, en vez de escoitar tanto aos sindicatos de Valencia, escoitara o que din os sindicatos en Galiza. E non podemos permitir, señor Feijóo, que esta improvisación se instale tamén no ámbito da reactivación económica, porque nos estamos xogando o futuro de Galiza, o futuro da cidadanía deste país. Por iso, hoxe, desde o BNG, queremos ofrecerlle que negociemos unha posición de país ante un asunto que é clave, o financiamento da reactivación económica de Galiza. Porque, mire, para que haxa reactivación necesitamos recursos, necesitamos un investimento público potente e non podemos permitir que Galiza fique discriminada ou reciba menos do que lle corresponde. E esa comisión de país debe articularse neste momento en dúas fontes de financiamento que se están negociando agora mesmo. A primeira son os orzamentos do Estado e a segunda ese fondo COVID europeo de 140.000 millóns de euros. Galiza non pode estar sin posición ante dous asuntos que son claves nun momento no que cada euro conta e nunha situación durísima, con consecuencias moi graves para o noso tecido empresarial, no emprego, nos salarios e en moitos sectores económicos do país. O que non podemos volver repetir, e menos no medio desta crise, son os recortazos. Xa tivemos abondo co recortazo de 442 millóns de euros co que se despedía Rajoy da Moncloa ou co recortazo de 750 millóns de euros que nos tiñan preparado PSOE e Podemos nesos orzamentos fallidos. E tampouco podemos permitir que no reparto dos fondos europeos o centralismo madrileño se leve a parte do león e que a Galiza lle queden as migallas, porque eso xa o vivimos noutras negociacións da Unión Europea e así lle foi a este país. E para evitalo, a mellor opción é que teñamos unha posición de país, que cheguemos a un acordo aquí e que nos comprometamos a defender en todos os foros e institucións o mesmo, a defender o mesmo en Madrid. Ese é o que nos fai fortes ante unha negociación co Estado. Señor Feijóo, ten a oportunidade de demostralo e tamén de demostrarnos que non ía de farol con esa oferta de diálogo e consenso que expresou nesta Cámara. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, o que non podemos ver é como aquí se repite miméticamente o mesmo papel. Ven aquí a facer de oposición da oposición e ven continuamente a intentar esconderse detrás dos profesionais que están facendo unha labor desde logo que nos recoñecemos. Cada vez que se lle fai unha crítica a vostede a incapacidade do seu goberno, o que non pode é intentar desprestixiar e atacar aos profesionais do sistema educativo. Por exemplo, como está facendo vostede agora mesmo. Paréceme absolutamente deshonesto que cando hai un profesorado que está dando a cara, traballando, deixándose a pel para sacar adiante a situación dos seus centros, veña vostede aquí a atacalos. É, desde logo, absolutamente deshonesto, señor Feijóo. Deshonesto. Esa non pode ser a súa carta de presentación, porque o que tería que facer é pedirlles disculpas precisamente aos profesionais da sanidade, aos profesionais do sistema educativo e aos pais e as nais pola súa improvisación e os seus bandazos continuos. Que estivo facendo durante estes 6 meses, señor Feijóo? Que estivo facendo en vez de iniciar o curso escolar con todas as garantías? Como pode seguir na mentira dos rastrexadores de que hai 6.000 rastrexadores neste país?
É falso, señor Feijóo, e o que a nós nos preocupa é que Galiza teña os peores datos á hora de localizar os focos de contagio. E ese é o que lle debería de preocupar a un presidente responsable que non este única e exclusivamente instalado na propaganda no medio dunha pandemia. Mire, nos falamos de dous temas que van a ser cruciais para o futuro da reactivación económica, porque non vai poder haber reactivación económica sen recursos. E non fixo nin tan sequera mención a eles. Parece que a vostede non lle interesa dialogar nun asunto tan importante en no que nos estamos xogando o financiamento da reactivación. Vostede a quen vai apoiar? Os intereses do centralismo madrileño representados en Ayuso, que xa nos dixo que Madrid tiña que estar privilexiada, ou quere conformar unha posición de país para que non se repita a historia que xa nos pasou e que xa sabemos que consecuencias ten e é dunha Galiza discriminada. Nos ofrecémoslle a man para traballar por Galiza. Deixe de facer de oposición da oposición e lidere realmente o país, porque estamos nun momento en que Galiza necesita un presidente e non un presidente sumiso aos intereses de Casado e de Madrid. Moitísimas grazas. Señora Pontón.